Organiza. Colaboran Más Color Comunicación en Boiro. Non somos unha axencia de comunicación, ningún estudo gráfico, ningunha imprenta tradicional. Somos máis e creamos ideas. Más Color, profesionais da comunicación gráfica e visual dende 2008. Ler Librarías. Temos todo o necesario para a volta ao cole. Libros, mochilas, xogos educativos, papelería e libraría. Excavacións Nima. Construcción de naves industriais, estruturas, edificios, vivendas unifamiliares, obra pública e privada. Mobles Lijó, todos os estilos de mobles para o teu fogar, a medida e con financiamentos sen intereses nin comisión de estudo, coa garantía de Galega do Moble. Gasóleos Puebla, estación de servizo Repsol, distribución a domicilio, industrias, comunidades, lavado, neumáticos e tenda con produtos para ti e o teu vehículo. Saludos de todo el equipo de Chao Rafaela. ¡Mua! Vale, estamos aquí con tributo Chao Rafaela, que vinieron hasta la Puebla en las fiestas de Nazareno. Bueno, contaros un poquito, ¿de dónde sois? Bueno, somos de muchas partes, pero venimos de Madrid, aunque la empresa es de Valladolid. Vale, y el tributo que cantáis canciones, supongo, bueno, todas de Rafaela, y bueno, contarnos qué es para vosotros cantar canciones de Rafaela. Bueno, pues es un homenaje que nació hace ya varios años. Lo que pasa es que a partir del año pasado cobró, como yo digo, más sentido que nunca. Ahora pues es como más emotivo, pero desde siempre ha sido un homenaje porque creíamos que era una de las mejores artistas que hemos tenido en este mundo, y sobre todo una artista muy apropiada para las fiestas, para la feria, porque ella siempre cantaba a la alegría, a la diversión, quería que la gente se lo pasara bien, y entonces bueno, decidimos homenajearla de esta manera. Claro, porque su música es muy bailable y vamos, que el ambiente va a ser espectacular, supongo, hoy. Eso esperamos, yo creo que sí, siempre Rafaela levanta a la gente, la hace mover los cuerpos y eso es lo que esperamos. No sé cómo será la gente de Puebla, de Caramiñán. Pues esperemos que sean como en donde los encontráis siempre y que esperemos que bailen con todas vuestras canciones. Creemos que sí, venimos a por ello y ahora lo veremos. Nada, mucha suerte y muchas gracias por estar aquí. Muchísimas gracias. Chao. Explota, explota, me explota. Explota mi corazón, explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Libre, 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 la. Tienes las tres y tú te vas. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. El amor todo es empezar. El amor todo es empezar. Explota, explota, me explota. Comezan as festas do Nazareno, comezan as festas aquí na Puebla. E como comenzamos? Pois con Rafaela, a tope, así que imos a ver como está pasando a xente aquí. Bueno, que vos parece que empezáramos con Rafaela? Ben, é unha boa actuación, por ahora está me gustando. Sí. Sí. Bueno, gusta vos Rafaela. Sí, gustanos tamén.
A ver cómo... Nos gustan las canciones de Rafaela. Vale, entonces, bueno, pues un bo comezo de festas, non? Sí, en principio ven, por ahora ven. Vámonos a seguir, a ver cómo le vamos. Bueno, pues a ver si acabamos bailando todos aquí. Vale, muy bien. ¿Qué pasa? No, pero no agachas a me ver. A ver. Bueno, ¿qué tal? ¿Qué está te gustando? Genial, estupendo. Para empezar las festas, Millor imposible, vamos. Sí. Millor De momento, imposible. por lo menos estás bailando xa. Ao 100%, vamos. Bueno, pues a ver si seguimos bailando. É mañán outro tanto. Hola, Muy buenas. buenas. ¿Qué tal con Rafaela? Ven. Gústache Rafaela, gustábache, non? Ao 100%, vamos. Bueno, veña. Va. Ah, estupendísimo. Ao 100%, vamos. Tuvieron una idea genial, a verdad. Maravilloso. Pues nada, acabar bailando a noite. Hombre, Ao 100%, vamos. a disfrutar. Aquí da Puebla, sí. ¿Qué tal? ¿Cómo te parece o comenzo de festa? De momento ben. De momento, ben, con Rafaela, bueno, ainda non estás bailando moito, Bueno, algo hai que bailar, Pero ainda, ves te moi parado, ainda, que es máis no bolsillo, non, Estou falando contigo, home. Bueno, vale, pues, en canto quedamos de falar, quero te ver bailar, A bailar. Me parece moi ben. Bueno, aparte Rafaela sempre foi un icono, non? Algo que sempre gustou a todo o mundo. Bueno, foi da nosa temporada, as cancións de Rafaela sempre nos encantaron a todos, nos. Ao 100%, vamos. Aquí con Rafaela. Sí, estupendo. ¡Viva Rafaela! De onde sodes vos? De aquí da De Pobra. aquí da Puebla. Que vos parece que comenzaran as festas con Rafaela? ¿Cómo? Que vos parece que empezaran as festas do Nazareno con Rafaela? Estupendo, apoteósico. A ti gustaba Rafaela, non? Cantábame, son da xeración dos 70, cantaba. Bueno, entonces claro, 70, 80, 90, bueno, hasta ahora seguirá. Crecemos con Rafaela, Bueno, seguirá ahí. seguiré ahí, sí, sí. Pues nada, seguir bailando, disfrutar. Gracias. Sí, bueno, me alegra mucho de haberte conocido. Bueno, ¿de dónde venís? Desde Italia, ¿no? Es un honor que me hagan este homenaje, la verdad. Aquí en Puebla. Esto es una gozada, joder. Bueno, yo me alegro de verte aquí, vamos. Es que nunca estuve tan cerca de Rafaela. Un placer, de verdad, un placer. Recibo mucho cariño siempre que vengo. Bueno, me gustaría que me dieras un beso, por favor. Muchas gracias. Rafaela, creo, ¿no? Nos gustaba Rafaela, vinimos por eso. Vale, y supongo que, bueno, sabéis todas las canciones de ella y... Todas y cada una de ellas, todas y cada una de ellas. bueno, sois de aquí. ¿Cómo? Sois de aquí, de... Eu son de Padrón. Eu son de Ourense, así que no. Vamos, venís a propósito a ver a Rafaela. Tal cual. Acorde a ocasión. Bueno, eso ten mérito, pues... Medio de troido, medio de festa. A ver, ¿qué se... antes, chico, que... Buenas. Bueno, estamos aquí viendo a Rafaela. ¿Qué te está pareciendo esta festa hoy? Muy bien, Rafaela Forever. ¿Tú de dónde eres? ¿De aquí? De Coruña. De Coruña. ¿Ves a las festas de aquí de la Puebla? Tengo la novia en la Puebla. Ah, amigo, entonces tienes que ir a la festa, claro. Home. A ver a Rafaela de paso, bueno, mira, No, quítate la casa. Rafaela Forever, tío. Forever. Ao 100%, vamos. De pronto, que no seas tonto y que me hagas bailar. Bailarás todo el tiempo del mundo. Bailarás hasta no poder más. Pero tú bailarás. Disfrutando do bo tempo e das festas. Pues nada, disfrutar de Rafaela. Bueno, supongo que sabes muchas canciones de Rafaela. Bueno, as básicas as sabemos. Sí, porque son de toda época, ¿no? De todas... Toda a vida e as básicas as sabemos. Pues nada, seguir bailando, a disfrutar, nada más. Pois sí, pasalo ben. Viva a Pobra do Caramiñal. Rafaela Forever. Pero ahora, mira, o que temos a súa música. Recordala, ahora recordala. Bailar un poquinho. Bailar, sí, sí. Así que quero ver bailar ahora entre un poquinho, Ainda falta moitas horas, non? Me piace, tanto, tanto fa.
Bueno, pues hay que levantarse dentro un pouco, que non te ves levantándote. Hombre, claro, Vamos agora, vamos. A ti gustaba Rafaela? Hombre, moito. Bueno, pois a disfrutar dela, bueno, que é unha música para todas as idades. É verdad. Pois nada, a disfrutar. Muchísimas gracias. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Hoxe, en De Festa en Festa, acercámonos ata a Puebla do Caramillá, onde se celebra o Nazareno. A súa procesión das mortallas congrega a miles de fiéis e é moi emotiva, porque os ofrecidos portan cabalitos durante todo o traxecto. Vale, estamos aquí no Nazareno. Ben ofrecido, non isto? Sí, veño ofrecida por un bebé, polo meu neto. Conteme a historia, por qué? Porque cando naceu estuvo moi maliño porque tardaron en sacalo. Ela non foi capaz de dar a luz, tuveron que facerlle cesárea de urgencia, tuveron que reanimalo xa, estuvo en cuidados intensivos, e por iso ofrecín. Bueno, pues nada, pues moitas gracias por vir aquí. De nada, gracias a usted.
Bueno, seguimos aquí no Nazareno. Contenos, vostede que ven porque é moi devota do santo? Sí. Pero ten algún motivo especial para vir así? Sí, por unha petición que lle fixen e me concedeu. Veño todos os anos porque viña a feira da miña nai e sigo vindo igual de tradición todos os anos, así, vestido de nazareno. Que vamos, é tradición todos os anos? Todos os anos, sí. Mentres viva vou seguir vindo. Bueno, de onde vimos? Vimos de Coristanco. E ven porque ven ofrecida por algo, non? Sí. Bueno, veñen ofrecidos por algo, supoño. Claro, por unha filla. Podría contarme un poquinho o motivo? Bueno, isto xa non se pode contar porque sabemos que é unha enfermedad. Entonces, pois, sempre se ofrece un para sacala, se pode, sacala para adiante. E nada máis. Bueno, pois que teña moita suerte. Gracias. Esperemos. Veño porque fai 20 anos que estou vindo. Vim por promesa, as promesas cumpríronse todas e veño para agora para dar gracias e máis para pedir por unha nena. Sois vir todos os anos? Todos os anos, menos o da pandemia que non pude. Sí, somos, eu creo que todos os pueblos alrededor son, e fora do pueblo son devotos deste santo. O teu acento moito de aquí non é? Bueno, eu estou fora, pero estou aquí todos os anos. Pides algo santo? Pois salud para a familia e para que nos veña ben para todos. E por fillos, e por netos, e para todos. Sí, que é un santo moi milagroso. Moi milagroso. Este ano ves por algún motivo en especial? Sí, bueno, teño un fillo un pouco fastidiado, entonces vimos con esa idea, non? Sí. Bueno, pois a ver se o santo axuda un pouco. Veña, gracias, eu penso que sí. É un santiño moi bo. Moi milagreiro, xa se nota na xente que hai xente a montes, non? Así que ainda é cedo. Sodes vos? Daqui da Puebla. Daqui da Puebla. Son de Padrón. De Padrón. E vindes ofrecidos a isto? Sí. Todos os anos? Todos os anos. Pero este ano tedes algún motivo en especial para pedir? É porque ela tuvo cáncer de mama, tuvo cáncer de colon e vimos, pois, agradecendo, non? Para que axude Nuestro Señor. Para que axude a curar. Exactamente, sí. Bueno, pois ojalá que así sea. Moitas gracias, sí. Moitas gracias. Salud, traballo e todo deso. De Ribadumia. De Ribadumia. Ven todos os anos? Todos os anos. Pídelle algo en concreto? Salud. Moita, que fai falta. Este ano algo máis en especial? Non, salud porque é o que máis, bueno, pido por toda a miña familia, pero sobre todo é o que teño por mí. A min eu son da Puebla, non quero salir dela, o que haba en calquer lado eu non vou ningún sitio máis que a Puebla. Casí na Puebla, nací na Puebla, e non me gusta nada máis que a Puebla.
De onde vimos? De Meaño. De Meaño, e ben ofrecida todos os anos este santo? A ver, eu non veño ofrecida, justame vir que vimos moitos anos, pero non é por ofrecimiento, é porque me gusta vir. É por devoción? Eso mesmo. Porque é bo santo? Bueno, pois non sei, sempre vimos a pedir algo, salud, que a que se necesita. E de momento axuda, non? Bueno, así que vimos todos os anos que podemos, vimos antes viñamos o noso coche, agora como xa somos maiores, vimos en autobús, e tamén pasamos un día distinto, porque despois de tanta pandemia, de tanto... sí. Vindes ofrecidas por algo? Eu ofrecida por moitas cousas. Alguma que se poda contar? Non, pero por salud dunha persona que quero moito que estea ben, simplemente. De momento está indo ben? Estaba axudando e eu veño. No, veño todos os anos desde que estou aquí, que vivía en Estados Unidos, sempre viña aquí todos os anos, pero por fe que teño sobre o Nazareno, non por outro motivo. Porque é moi milagreiro, non? Supoño que sea milagreiro, para min é. Axudouche? Sí, a min axudou moito na vida. Primeira vez que veño, no día de hoxe, primeira vez que veño. É a primeira vez? É, pois eu quero mirar o que hai arriba. Ves a mirar a festa ou ves a pedir algo santo? Veño por todo, por mirar o que non me dá, mas por pedir algo tamén. Vimos todos os anos, desde que a miña nai lle dou un infarto, e dixo ela que todos os anos que o Nazareno lle deixara vir a procesión, que iba a vir. Entón vimos por ese motivo. De cantos anos dixaches? Cantos anos? De cantos anos? 15, 16, 17. Bueno, pues nada, a seguir entón. Que nos deixe seguir o Nazareno. Sí, aquí pola miña filla que tuvo un accidente de tráfico e pois vimos a pedir que se mellore un pouquiño. Bueno, de momento vai ben, non? Sí, gracias a Dios. E cantos anos levas vindo? Este é o primeiro ano. Bueno, pois agora a seguir vindo, non? Desde logo que sí. Repetiremos. Moitas gracias. Sí, o mismo prácticamente de sempre, que levo así 7 anos co mismo. E podes saber que? Pois ter a miña filla sempre comigo e con salud. E tes algún motivo este ano máis? Teño motivo que teño 82 anos e espero vivir uns pouquiños máis. E todo gracias a este santo, claro. Todos gracias a este santo e aos santos todos que hai. Hola, bos días. Vimos ao Nazareno para facer unha ofrenda. Eu teño a miña nai acamada desde hai 5 anos e quero ofrecer toda esta procesión por todos os enfermos e por todos que teñen moita fe hacia o Nazareno. E sobre todo por tua nai, por mamá tamén, por familias, por todas as familias e todos os enfermos que están acamados e están enfermos de calquera enfermedad e que teñan recuperación. Me parece, non son casi, nin creo en casi nada, pero no Nazareno sí.
ves ofrecido por algo? Sí, temos o costume de vir todos os anos á misa. Vos gusta esta festa? Sí, bastante, moito. Sodes moi devotos de Nazareno? Sí. Axudouvos en algo? Pois, bueno, sempre se lle pide algún favor, que realmente, pois, a veces sí, que... Sí que se cumple, sí. Sí, podías dicir algunha cousiña que se che cumplira? Hombre, pois mira, a muller, que tamén ten tido así algúns problemas, pedille, bueno, se non son curados completamente, pois sí, unha axuda, parece ser. Bueno, pois entonces a seguir. Hombre, vais vivos outra vez. Pois en salud, sí. Sí? Podes dicir en que? Non, unha enfermedade de pulmón, entonces, ahora estou ben, pois seguí completamente sano. Estás ofrecido ver todos os anos aquí, non? Sí, eu viño todos os anos. Este en Valencia, onde este, eu teño que estar aquí. Vexo que fan ofrendas aí, o que é o manto, o que pasarlle por riba a carteira, anéis, de todo, estas servilletas. Podías explicarme un poquinho como era? Sí, bueno, esa é unha creencia moi antigua que pensan, creese que o Nazareno ten uns poderes curativos, entonces pois pasanlle os objetos que consideran para, bueno, unha creencia que lle vai a dar salud, que os vai a dar protección e estas cousas. Ben, é unha festa pois central, non é festa de interés turístico, é festa de máis tradición, de máis antiguidade. Se perde un pouco, non? Naoito os tempos o orixe do Nazareno, hai distintas hipótesis, pero bueno, se fala de que no século XV empezou esta tradición e, polo tanto, algo que se mantén tanto tempo pois é algo que ten un arraigo fortísimo no noso pobo, na nosa vila, e que todo o mundo aproveita para vir aquí, os que están fora, as familias se reúnen e efectivamente nos visita moita xente de fora. É un día, bueno, increíble na Pobra, non? Sí, bueno, tanta xente a nivel organizativo, supoño tamén terá a súa complicación no Concello. Sí, a verdade que sí, pero tengo que decir que estou moi sorprendido do ben que foi todo, a colaboración entre a Garda Civil, a Agencia Galega de Seguridade, Protección Civil, a Concellería de Seguridade, bueno, fixeron que a procesión fora incluso demasiado ben, non? Porque foi tan rápido que chegamos antes de tempo á igrexa. A organización foi moi boa, seguridade perfecta, cámaras de vigilancia, bueno, a verdade que estou moi satisfeito e nada, expresar o agradecemento aos corpos de seguridade todos implicados porque fantástico. A nivel cultural, bueno, unha programación bastante boa, non? Sí. Este ano, bueno, a xente sabe que foi un pouco diferente, a comisión non saiu a facer a recaudación casa por casa, entonces eso fixo que o Concello se hiciera cargo do venres e o sábado e fixemos unha programación un pouco diferente que eu creo que funcionou moi ben. Onte tíamos a praza con tributo ao Queen chea de xente, a praza Alcalde Segundo Durán, que é algo difícil de ver porque é unha praza considerable en extensión. Tivemos a Jolia, a carreira esta para os rapaces e os pequenos na que eu tamén participei, que foi moi divertida, tamén máis de 1000 persoas inscritas, máis tributos, seguimos tendo a Moito, que é o representante da música local, e ora, domingo e luns, pois é algo máis tradicional de sempre, non? As bandas de gaitas, as bandas de música, as orquestas e, por suposto, os fogos de artificio que serán o punto final das festas. Eu creo que é unha programación completa, con cousas que viñeron a innovar, con novas actuacións un pouco diferentes e que funcionaron moi ben. Por lo tanto, parabéns á Concellería de Cultura, que foi un pouco a que estivo organizando todo eso, e tamén a Comisión, por suposto. Creo que unhas festas que as estamos divertíndonos moito, a verdade. Na festa do Nazareno é importante a misa máis a procesión, pero, como en toda festa, tamén é importante a música e as orquestas, así que imos ver como se move a xente aquí na Pobra.
non se movan moito, Home, porque vimos cansados. Cansados de que? Home, porque vimos a televisión. Vimos a televisión de bailar. E agora chegamos aquí. Da televisión, pero a televisión está aquí. Ah, xa vi conta aquí. Hai que bailar diante da televisión, baila yo. Nós somos bons bailadores. Sí. Daqui a un pouco xa verás. Vale, dentro de un pouco paso por aquí ahora, Sí. ¿Qué tal? Estamos aquí de paso, somos de aquí. Vivo en Villa García de Arousa, pero soy alicantina. Estoy de paso, pero vivo aquí. Pero ves aquí a festa hoxe a ver esta orquestaza, non? Vengo a ver a mi compañero, porque yo también soy cantante. Pois sí, de cerca. Ah, vale, pero que non te vexo bailando. No, ainda non nos animamos. Por que? Non te pensas animar, non? Xa está. Nun pouquiño. Despois dos juegos. Despois dos juegos. Ah, ti estás que queda despois dos juegos. Porque aquí todo o mundo me está dicindo que despois do fuego teño que marchar, que mañán traballa. Eu traballo tamén, pero bueno, un pouquiño máis quedaremos. Bueno, igual, mañán ainda que non se durma non pasa nada. Claro, esta se dormirá despois. Veña, pois veña, a disfrutar, despois vémonos, Pois ata aquí chegaron as festas do Nazareno e nada, deixámonos cos fogos artificiales e esperamos que vos gustara o programa tanto como a nós facelo, así que nada, vémonos na seguinte festa e se queredes que estemos na vosa, pois xa sabedes o que tedes que facer. Chamade o número de teléfono 986710741 ou mandade unha mensaxe a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos. Organiza. Colaboran Más Color Comunicación en Boiro. Non somos unha axencia de comunicación, ningún estudo gráfico, ningunha imprenta tradicional. Somos máis e creamos ideas. Más Color, profesionais da comunicación gráfica e visual dende 2008. Ler Librarías. Temos todo o necesario para a volta ao cole. Libros, mochilas, xogos educativos, papelería e libraría. Excavacións Nima, construción de naves industriais, estruturas, edificios, vivendas unifamiliares, obra pública e privada. Mobles Lijó, todos os estilos de mobles para o teu fogar, a medida e con financiamentos sen intereses nin comisión de estudo, coa garantía de Galega do Moble. Gasóleos Puebla, estación de servizo Repsol, distribución a domicilio, industrias, comunidades, lavado, neumáticos e tenda con produtos para ti e o teu vehículo.